Verín e Viana do Bolo, aínda que distintas, comparten varias semellanzas pola súa localización na provincia de Ourense e polas súas características xeográficas, económicas e culturais. O seu Entroido é a festa máis importante do ano. O Entroido en Galicia é algo máis que unha tradición. É unha liberación que nos permite desprendernos da pele e da cara para expresar as nosas emocións máis profundas. Apartámonos da realidade e evocamos ata o espírito máis antigo que representa a nosa esencia galega. Aínda que xa non esteamos aquí, a alma do Entroido resoará en cada recuncho da nosa terra, porque Galicia é Entroido, e o Entroido leva unha parte da alma de cada galego. O Entroido é unha festa, eu creo que a nivel Galicia, a festa máis grande que hai. Na nosa zona, na zona de Viana, igual que na zona de... hai outras zonas que eu falo da miña, sin lugar a dúbidas que é a festa máis importante, desbancando cualquier outra. Para Verín é fundamental. É a festa por autonomasia, a festa máis grande que temos, estamos todo o ano pensando nestes días de Entroido. Moi importante, a nivel económico, a nivel festa, a nivel etnográfico, moi importante. O Entroido para Viana é o máis importante que pode ter. É a identidade que ten o noso pueblo. Pois é unha festa moi importante que leva moitísimos anos facéndose por esta comarca. É un sentimento de alegría e disfrutar del. É a época do ano que esperamos todos, desde cativos hasta maiores, para salir, disfrutar. É o momento de olvidarse de problemas e divertirse. É unha festa enxebre tradicional que vamos, que se mama e é imposible explicar o que se sente. O cigarrón de Verín é moito máis que unha simple figura do Entroido. É un símbolo vivo da tradición, historia e identidade da cidade. O son das chocas anuncia a chegada desta querida e fermosa figura. Con respecto ao orixe da figura do cigarrón, hai unha lenda que todo o verinés coñece e dícese que era un antigo cobrador de impostos do Castelo de Monterrey. Bueno, é discutible, pero o que sí é que non está moi claro. Colles esa teoría, porque é a máis coñecida, pero cualquera outra podería ser, porque de feito o traxe ten reminiscencias de moitas épocas, moita influencia incluso militar, entón, bueno, pues habría que analizalo polo miúdo, pero claro non está. É unha figura que ven do siglo da época medieval, cando había cobradores de impostos, entonces é unha figura que é un pouco intimidatoria, porque tiña que como que facer de cobrador de impostos, entonces por eso levan unhas imaxes que son moi intimidatorias, son uns animais cunha mirada que intimida, e levaba zamarra, que máis que nada é para intimidar e para tamén ordenar un pouco a población naquel momento. Eles baixaban cas chocas principalmente para que se escoitara que baixaban. Ca cara tapada, ca careta, para que non superan quen era. Co látigo, que a zamarra, látigo é o mismo, por si non pagaban, pois dabanche con el hasta que pagabas os impuestos. Non era unha figura de carácter festivo, senón que era unha figura que era de carácter pois de orden e de servicio pois o feudo que en ese momento había na época medieval. Foi evolucionando e imos seguindo a tradición hasta estos días
que é máis de folclore e de entroido. É unha figura moi querida por os cidadáns de Verín. Despois Que se van tallando todas. tallanse a mao. Sí. Primeiro son como eso. Ves ese taco? Sí, sí. Mira, este é bidueiro, é a madeira máis lixeira que hai, porque isto se non pesa. Claro, pero non todo bien. E isto é que onde vai o dibuixo. Ese é para a irmá deste. Sí, bueno, que miña irmá non ten o traxe, pero terá careta. Porque Ten un traxe de cando era pequena, pero... desfilan tanto homes como mulleres Sí, con sí, sí, cigarrón. sí. Para pasa do Demetrio. Ela ten a cabeza máis pequena que esta. Sí, por eso, que a mí non me colle, pero él así. Así vengo, E ela é algo grande, bichas. tanto de ancho como de largo, ¿verdad? Da igual, pues. Abre la boca. Agarrar la carita. Es que me queda muy grande. Vale, pues vamos a otra. Se me cae. No te preocupes. Ay, me encanta. Aí, perfecto. Oh. Qué guay. Bueno, silencio check. No pesa tanto como pensé. Pensé que pesaba más. Depende, irmá. Que é un pavo real? No, é un urogallo. Un uruguai. Animal típico de Galicia en peligro de extinción. Pero para pintar leva o seu traballiño tamén, non? Con piel auténtica por detrás. E esta é cola de cabalo. Eu, por exemplo, eu teño yeguas e teño cabalos, entón... Claro, xa todo queda da casa. Vamos a probar a pañoleta negra. Sí, espera. Vale. Están Listo. colgados. Tes de ahora cos Abuela, ahora broches tes- en negro. E con ser Alá, broches. fillo. Pois eu amanhã tuve suerte que para lá levaronme para aquí tamén. Ah, bueno. Apretando Vamos a sin- hacer en tres, entonces. Apretando sin medo. Espera, espera, espera. Espera que ahora meto aquí outro. Este non é blando. Ao principio hai que Oye, aguantar a respiración Ahora- para que despois cando respires quede ben apretado. Apreta fuerte. espera. É fácil. Sí, es fácil, mira. 2 minutos tardas. Oíste? ¿Dónde pusieron las que non ven con elas? Ay, Dios mío. Ostras, acaba de tocar tu espalda, Jorge. Sí. Cuidado. A ver, doime a espalda, pero Sarna con gusto, non No pica, pica, pero se é verdade. mortifica. sabes? Entonces, Non, faixamos ben que baixamos demais. no, leva esto. Non teño, pero da igual. Que isto vai... Hai no que meter aí nos separadores, só. Vou buscar a grapo ou non? Poñer primeiro chocar, Jorge. Cigarran, macarran. Mete os cuartos no bolso. Non, come huevos está falando co chofer. Abuelo. No, foi andando. Veo andando. Daniel Lonchis. Abuelo, necesito fío. Abuela, tranquila. Te tocar esto. Toca as orelliñas. Ai, non me tires delas, Castel. Aquí te ves a Martina no campo de cerca. Tanto o boteiro como o fulión representan a esencia do entroido de Viana do Bolo, unha fusión de ledicia, música e tradición. O boteiro é un ser impoñente e protector, mentras que o fulión aporta ritmo e descaro. Xuntos dan vida a un festival que celebra a liberdade, a maxia e a identidade. O entroido de Viana ten varios persoaxes. Ten o que toca o fulión, ten o boteiro,
realmente o que é o Fulión é moi difícil catalogar, non? Si que realmente nos tachan como un dos entroidos máis antigos de Galicia, porque posiblemente os ritmos do Fulión e a súa forma de ver a fertilidade da terra, a época do ano na que se representa, que pode ser un rito do carnal e, bueno, que pode ser da época dos celtas. O boteiro é a figura que antiguamente era o vello de Esquilas, que iba nas comparsas, e agora, pois, vai xunto ao Fulión facendo sitio para que pasen tanto bombos e aixadas polo medio do desfile. Os boteiros aparecen datados en fotografías a partir do século XIX, século XX. Era a figura principal das comparsas dentro da nosa comarca. A partir dos anos 80 o boteiro sí que, ao baixar o Fulión á vila, a capitalidade, empezou xa a ser a figura principal que nos representa e a figura que fai abrir a comitiva do Fulión. Esa é a súa función. E logo o Fulión, ten cada Fulión un toque diferente. O Fulión en cada pueblo ten un distinto sonido, para distinguilos, máis que nada. Vai pola plaza, polas calles, tocando. Non se entende entroido sin boteiro, non se entende entroido sin Fulión. É dicir, Fulión e boteiro van unidos. É dicir, hai outras actividades, hai botar fariña, hai disfrazarse. Non. O entroido é Fulión e boteiro. Que é boteiro de toda a vida, ti? Sí. Teño 41. A que edad empezaste a usar a máscara? Eu empecé aos 13. Aos 13. Do Celta, que tamén desde pequeniño, do Celta? Eu? Sí. O cago, non. A tua familia que é do Celta tamén? A miña tía, a miña tía. Los compas no nace Ti tamén boteiro de toda a vida? No, no es principiante. Principiante, sí. Hola, Dani. Para min, xogar no Celta é o máis grande que pode haber. Para min, ser un boteiro é o máis grande que pode haber. É un sentimento que se transmite de xeración en xeración. É un sentimento que se pasa de generación en generación, principalmente. De pequeniño aprendín co meu padriño a picar papel e facer a careta, e así, con máis xente detrás miña, aprenderon igual. De pequena gustábame os boteiros e cando crecín un pouco, dixen a meu pai que quería salir, regaloume esta camiseta que é súa, fixome unha máscara e a día de hoxe a moto e algo, porque me gusta esta. Todos os nenos cando son pequenos ven os desfiles dos cigarros, entón todo o mundo dicelle a nosa nai que o que queremos é que nos pagan un traxe, porque isto non se pode comprar, hai que facelo, todos queremos ver o traxe e poder correr co traxe de cigarrón, é a primeira lembranza que temos. Desde pequena vin os boteiros pasar pola plaza e xa me gustou desde pequena. Nunca puxen a máscara do boteiro, nin o traxe, pero si toquei a aixada, toquei o fulión, o bombo, toquei latas, toquei bidóns, porque cando éramos pequenos o folión dos maiores non salía, porque era máis ou menos polo franquismo, a finais do franquismo, a transición, estaba a xente como un pouco acojonada, os maiores non salían, porque estaba prohibido por Franco. Salíamos os pequenos non lle iban decir nada, entón facíamos no Cabo da Vila, facíamos un folión de rapaces, tiñamos bombos bidóns, creo que 2 ou 3 cortados á mitad, que nos facían de bombos, e o resto eran aixadas sí que había bastantes. Ser un boteiro para min é unha responsabilidade que temos aquí na nosa vila, que foi o meu sueño sempre, e polo menos agora
o teño cumplido. Na maioría dos casos eso heredase. O celtismo é un sentimento que tamén se hereda. Penso que se vai herdando e que vai no sangue. E que nós estamos todo ano pensando no Entroido, todo ano. Entón, non é solamente estes días de Entroido, sino que en canto remate esta noite ou mañá xa, estamos pensando xa no día seguinte, é un pouco do Celta, non? Remata o partido e xa estamos pensando no seguinte desplazamento, o seguinte partido na casa. Sí, eu penso que sí, que vai moi dentro noso, sí. Moitos sentimentos, sí. O Botero está claro que é o guardián do Entroido de Viana e o Celta é o guardián do fútbol en Galicia, sin lugar a dúda. E máis agora, é dicir, en que equipo representa a Galicia, o Celta? Que equipo defende, protexe e aproveita as categorías inferiores? Celta. Esa fuerza non que ten o equipo do Celta para representar a Galiza a cualquier parte onde vai. Pero sobre todo tamén ese sentimento de apoio, de pertenza, de ser galegos, das nosas raíces, da nosa cultura, de que todos somos un e de que todos temos que remar na mesma dirección para defender o noso, para apoiar o noso e para que o coidar o noso e que teña o mellor futuro posible e con maior decisión posible. Hoxe, tú miras o 11 inicial do Celta do partido contra cualquera, é dicir, afortunadamente a maioría son canteiráns, pois tú miras hoxe o fulión que pasa por cualquera dos fulións de cualquier pueblo, tú verás que a maioría son rapaces, son nenos. O Celta de Vigo sempre vai orgulloso da súa bandeira de Galicia e o cigarrón é abanderado de Galicia, entonces vamos a unha, os dous. É un orgullo que este sentimento e estas raíces sigan pasando polas xeracións, que se sigan namorando do que somos e do que representamos. A tua camisa ten algo especial tamén, non? Sí. Que leva na espalda a tua camisa? O escudo do Celta. Como para todos os galegos que temos un Entroido tan enxebre, pois é un sentimento que tes de que todo o mundo conozca a nosa tradición, a nosa cultura, a nosa lingua. Estamos lonxe, ¿no? Relativamente lonxe de Balaídos, pero, sin embargo, sentímonos como si fóramos dali de Vigo. A verdad que agradecémoslo un montón. Para min, super emocionante, un sentimento pois que vai quedar nos recordos non só en min, sino sobre todo en moitos dos cativos, nenos máis pequenos que traemos aquí. Despois de todo, Galicia é Entroido e o Celta forma parte da alma de Galicia.